A Asociación do Traxe Galego vén de convocar neste mes de novembro unha nova edición do Premio Antonio Fraguas, a entidade que se centra na recuperación, conservación e divulgación do traxe tradicional. Leva 24 edicións poñendo en marcha este certame, que conta coa modalidade descritiva, aqueles traballos que especifiquen onde se atoparon as pezas, de que están feitas, e a modalidade analítica. É un poquinho máis sofisticado, é un poquinho máis completo, de que están feitas, os patrós, se están basados sobre todo nos temas religiosos, nos poderes políticos, en grabados, en fotografías. A veces no testamento encontrabas fotografías, encontrabas e ti vías a fotografía e vías un traxe, pero non podías decir exactamente é deste color e do outro. Sin embargo, cando xa describían no testamento, ti sabías que a saia ou era encarnada, ou o pano era vermelho ou era estampado, aí era onde ti sacabas, porque nun grabado, máis ou menos, pues sí, tamén podías ver un pouco colorido, ou nunhas pinturas, que eles botaban tamén, eu imagíname que lle botaría un pouco de imaginación ao tema. Pero, sin embargo, no testamento post-mortem, aí era donde ti sabías exactamente como era o traxe, porque eles escribían. Como sempre, a convocatoria ven acompañada dunha exposición. Neste caso, no Corte Inglés de Santiago, podemos observar o calzado tradicional. Temos calzado de home, temos calzado de muller, temos de neno e temos de nena, e logo hai zapato, hai calzado de cotío e hai calzado de garda, de ir á feira, domingueiro. As mulleres normalmente na aldea para traballar, sí, que levaban sempre os seus toquiños e os homens igual. Logo despois había o zapatiño que a muller o levaba normalmente cando iba, bueno, pois unha boda, un día de festa, un domingo para ir á misa. Cando as mulleres estaban de luto habitualmente e iban á misa, sempre levaban o seu zapatiño negro e a súa media negra. E un pouco o traxe de festa é o que leva o zapatiño e o botín no caso da muller. No caso do home, hai igualmente zoco e zapato. O zapato sempre era negro, tanto de home como de muller. E logo o zoco, sí, que nas mulleres normalmente tinguíanos de negro. A asociación, que conta con máis de 300 socios, tamén é a organizadora do Día de Exaltación do Traxe, que se celebra na Praza da Quintana durante as festas do Apóstolo.